O Nordés é un xornal serio, ou polo menos era o antes. O Nordés é un xornal que está na bancarrota. Horacio. Este é un periódico serio. E queremos vender xornais. Está claro? E nin se vos ocorra publicar nada de todo isto. Porque o ia negar todo. Non pasa nada, xa se sabe que non se dice a ser novata ata que non pasas por unha novatada. É iso que é un lema dos marinos. Non, da turna de veterinaria. Polo que parece un afiso de pugas antes mortos debaixo das pedras. Non sei quen era ese fulano nin que fai nos meus terreos. Se o soubese, diría que a policía. Ou agocharía o mellor para que ninguén o atopase. Ti pensas que o morto podría ser Santiago Caribe? Sí. A policía pensa que o corpo que atoparon na obra de Puga é o de Santiago Caribe. Cóntame iso que tiña Paulo. Iso que non podemos publicar. Colla a Paulo polas orellas e dille que esqueza a novela. Que imos por un lado. Un momento, isto non será outra novatada, non? Teño eu cara de chiste. Tivo que ser a bella. Mírate, tivo que ser a bella. Urbano Puga retirou toda a publicidade do Nordés. Iso inclúe varios suplementos especiais. Gustaríame poderche botar unha man, pero foi imposible. Non dei conseguido un aprazamento da débeda. Moi ben, Roberto, moi ben. Fixeche lo correcto. Por certo, aínda temos pendentes a copa que non tomamos antes. Dinamo de Minsk, campeón da Copa Soviética no ano 1982. Que haces flipar? Para que dejan que o fútbol non é culto? Bota. Que pasa, Esteiro? Como vais? Que pouca ansia teñen polo traballo estas bielorrusas. Onde vaya Mile? Vaya tes. Ei! Meu carameliño tropical! Rico. Poña aquí a señorito que queira. Un mojito. Bueno, ¿qué? ¿Estamos celebrando algo tú y yo? Celebración aquí imos facer tiego alá arriba. ¿Qué pasa con esa música? No grite, la policía. Pois, aquí non hai ningún problema. Vai todo polo legal. Ai, che, Emilio, di aí a estar aquí hats que se deixen de laria se tamén un chupito, que invita papá. Cállate. Que pasa? Non vou poder falar, Boas noites. Pode mostrarme o seu documento de identidade? Deixeron no coche, para que vou buscar. A ver, aí, faga o favor. Esa má... Tranquilícese. Quita esa má, cona! Ai, non sabedes onde vos estades metendo, Andade como eu, que son xornalista!
Xa están todos reunidos. Xa sei, xa. Pero, sen dúbida, o dato económico máis alarmante do último trimestre non é o incremento do paro, senón a deflación. Estás dicindo que o problema máis grave da nosa economía é que as cousas están cada vez máis baratas. Exacto. Estamos na peor das situacións. Perdoa, pero non entendo. A situación non sería peor se subísemos prezos. Agora a xente ten menos cartos. É que é un fenómeno moi complexo. Pero precisamente teño aquí un texto que, se me concededes 10 minutos, vos lo podo ler. É unha visión clara e sinxela do que significa realmente a deflación. Non hai inconveniente en concederche 10 minutos, unha hora ou o tempo que che faga falta, Hermida. Pero noutro momento. Agora temos que continuar ca reunión. Sí, por suposto. Local. 2 feridos graves nun accidente de tráfico, intento de roubo nun estanco e redada nun club de alterno onde traballaban varias mulleres en papéis. 2 detidos. O dono do club e un cliente camorrista e borracho. Quen se encarga diso? Alex. E en sucesos, 2 columnas. E poderíamos completar co informe sobre a prostitución que ten o Tribunal de Galicia. Adiante. E contrastado tamén co da Garda Civil e co de Alecrín. E non estaría mal conseguir as declaracións dos implicados. Agora mesmo, xefe. Como foi a cousa, campeón? Intenta falar co dono do local. Os proxenetas non adoitan facer declaracións aos medios. Por intentalo que non quede. Fala o chulo. Iso vende seguro. Xa está ben, non imos facer un monográfico. Alex, leva a Alicia para as fotos. Se teño que ir falar con un chulo de putas, vou estar máis segura se lo valois comigo. Los vai con Sabela no Festival de Cannes. Como? Mandaste la rapaza de prácticas a Riviera Francesa a cubrir o Festival de Cannes? Cannes de Francia non, por favor, Cannes de Porriño. O Festival Galego de Curtametraxes. Ah. Mi madriña, que de xente, que de famosos. Como mola este traballo. O soño de calqueira reporteiro gráfico, Sabela. Que pasa, que a ti non che gusta? Encanta. Veña, imos, que chegamos tarde. A onde? Como que a onde? O Galpón Friki vai comezar a proxección. Para un pouco, criatura, para. Temos todo o día. Sí, pero hai moitas cosas que ver. O mesmo de todos os anos, Sabela. Famosos nos chimpíns, películas nos galpóns, cervexa quente... Tes unha bosta. Que? Que acabas de pisar unha bosta. E bosta de vaca. Luis César, veña, imos. Todo glamour, carallo. Fala o chulo. É seguro que queres metelo na portada, claro. Non, porque temos outra mellor. Ai, sí. O ADN deu la razón. Caride está morto. O contacto que ten Pablo na policía di que hoxe chegan os resultados das probas de identificación do cadáver de Caride. Do presunto cadáver de Caride. Como os resultados xexan negativos, xa nos podemos ir preparando. Pablo, que sabemos do noso? Chamei hai unha hora e ainda non se sabe nada. Pois insiste. Que? Imos botar un pito? Parei ali con un amigo a tomarlle unha. El marchou. Eu enredei. E tiña un par de copas de máis. En fin, xa sabes como é isto. Calceime e cando chegaron os polis foise unha pinza. Non quero que penses mal de mí. Non son dos que se pasa a vida metidos en puticlub. O que eu penso é cousa miña. Pero non te trouxen aquí para censurar a tua actitude, que, por certo, é bastante censurable. Só che preguntei como estás. Imagino. Fodido. Pero Lola, sabe? Tivo que virme sacar da comisaría. A
bulla debeu ser das boas. Peor. É que o senón coche marchou sin decir nada. Chamena varias veces, pero non atende o teléfono. Se queres, podes coller a maña libre e marchas para casa. Se cadro mellor é que non aparexa por ali ata que a cousa se calme un pouco. Moitas gracias. Isto é unha pasada. En Galicia hai máis putas que en Cataluña. E iso que temos a mitad da poboación. En algo teñamos que estar por diante deles, non? Segunda Guerra Civil. Na comunidade hai máis de 5.800 prostitutas nos clubs. E se lle sumamos as que curran en pisos clandestinos e na rúa, a cifra é, segundo Alecrín, dunhas 12.000. A maior parte brasileiras. Home, claro, no Brasil todo o mundo vai ser futbolista ou piloto de Fórmula 1. Por Deus bendito, pero como pode ser tan frívolo e tan cínico? Ni tan guapo. É o máis alucinante. Sabedes cantos cartos move a prostitución en España? 50 millóns de euros. Exacto. 50 millóns ao ano? No, o día. 50 millóns de euros cada día. 18.000 millóns de euros de volume de negocio anual. De que falades? De Inditex? No, Amelia. Dos cartos que move a prostitución en España. Non pode ser. De onde saen esas cifras? Da Asociación de Empresarios de Clubs Alterne. Pero se a prostitución é un negocio marxinal, é case clandestino. Nin tan marxinal, nin tan clandestino. Debería botarlle unha ollada a nosa sección de anuncios clasificados. Fago pasar. Bos días, dona Amelia. Bos días. Senta, por favor. Estáballes botando un ollo aos anuncios clasificados. Subimos casi un 10% a facturación no último trimestre. Bolsa de traballo, inmobiliarias, motor, relax. Relax, contactos. Prostitución. Sí. É necesario que o Nordés teña unha sección como esta? Prácticamente todos os xornais teñen unha. Sí, pero o que eu digo é necesario que nós a teñamos. É que se non tivésemos, deixaremos de ingresar 300.000 euros. Tanto? Non é tanto, eh? Hai periódicos que chegan a ingresar ata 6 millóns cos anuncios de relax. Que barbaridade. Tal como están as cousas, non podemos renunciar a eses cartos. Non podemos. Pero se cadra poderíamos intentar que os anuncios fosen, non sei, máis discretos. Por exemplo, estas fotos de mulleres espidas. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras, dona Amelia. Wilson. Sí. O Nordés é un xornal para todos os públicos, non unha revista para adultos. Con todos os meus respetos, dona Amelia. Eu penso que está exagerando un pouquiño. Galega, peitos espectaculares, trago con todo. Carol. Casada, voluptuosa e superviciosa. Ese nova. Sumiso, morboso, trátame como a un can. Vanessa. Tetas enormes, 24 centímetros reais. Pois, iso dos 24 centímetros reais, que quere dicir? Pois, imaginación, dona Amelia. 24 centímetros de contundencia. Pero Vanessa é unha muller. Atrapada no corpo dun home. Entón, esta é a primeira vez que ves o festival? Si, é a primeira vez. Nunca puiden vir por motivos de traballo, veño de xurado, pero non sei que fixen que non vin antes e agora que estou aquí espero repetir todos os anos. Si, desde logo. Pois xa está. Moitísimas grazas, de nada, Cristina. un placer. Un placer coñecerte. Igualmente. Encantada. Vou pa festa. Claro, creo que hai que facer. Hasta loguiño. Abur, grazas. Hasta logo.
Ben, pois agora imos ao palco. Pero se a actuación non empeza da noite. Pois por iso mesmo, porque se entrevistame os músicos primeiro. Non, non. Como? Ata aquí chegamos, Abela. Pero que este é o noso traballo. Non. Nin estamos a cubrir un bombardeo de guerra, nin andamos a descubrir quen matou a quen. Foi Lee Harvey Oswald. Impórtame un carallo quen foi. Que che quero dicir que xa temos material de sobra. Entón, que facemos? Empezaba a creer que esta cabeciña non daba para máis. Veña que convido eu. Imos. Penso que esa vai ser a mellor solución. O negocio non funciona así, dona Amelia. Non hai nada que non se poida cambiar. Non podo chamar os clientes para dicirlle que imos censurar os seus anuncios. Ti és un home de recursos, Wilson. Seguro que atopa la maneira. Someu outra vez. Só quería que souberas que o de onte foi polo traballo. O presidente do Sporting emperrouse en ir ali e eu tiña que entrevistalo. En fin, Lola, chámame cando escoite a mensaxe. Desce comigo. Sacanagem, pô. Velha do caralho. A me dicir a min como tengo que facer o meu traballo. Por riba, pedindo milagres. Bos días. Non, xa me gustaría. Chamo por outro asunto. Son Wilson Alves, o director comercial do Nordés. E estamos facendo unha campaña informativa dirixida aos nosos clientes preferentes para informarles de como obter os mellores resultados cos anuncios de relax. Sí, segundo o noso gabinete de publicidade, a clave é a elegancia e a discreción. Sí. Se ten un minuto podemos estudar a maneira de optimizar o seu anuncio. Que lle parece? Esteiro, queres un anaco de pizza? Non teño fame, gracias. Mirade para ele. Leva toda a mañá pendente do teléfono. Como a nós. Por onde íamos? Vilas e Pereiro. Quen son eses? Traballaba no sucursal de Bayona cando era o director Caride. Están dispostos a falar? Non. Pero cando se faga oficial que Caride está morto, haberá que facerlles unha visita. Esta historia é incrible. Desaparece o tipo que branquea os cartos dos narcos e ninguén move un dedo para topalo. Que te relacionen co diñeiro dos narcos é a peor publicidade para calquera banco. Sí, pero non deixa de ser un bon negocio para eles. Que me gustaría saber canta xente pode estar implicada. Iso non creo que o saibamos nunca. A min bastaríame con que nos confirmen que o morto é Caride. É o único que necesitamos para ir contra Urbano. Digamos que é o único que necesitamos para que Urbano non veña contra nós. Dime. Pero é seguro? Non te preocupes. As probas do ADN confirman que o morto non é Caride. Entón é seguro? Xa. Si, eu estou aí media hora. Algo grave? Acaban de confirmar que o cadáver atopado nos terreos de Puga non é de Santiago Caride. Ti sempre sospeitaches? Xa, pero tiña esperanzas de estar equivocado. É que cando publicamos que o cadáver podía ser o de Caride, ademais insinuamos que Puga estaba inocente. E iso que consecuencias pode traer? Pois non o sei, pero seguro que nada bo.
Temos un problema. Un problema relativo. Non, un problema real. É grave. É certo. Temos que ir pensando o que facer cando todo isto se faga oficial. Iso se Urbano non o sabe xa. En principio, os resultados sabémolos nós polo contacto de Paulo. Pero pode que aínda tarden en facerse oficiais. Temos tempo para intentar rectificar. Pois eu diría que Urbano xa o sabe. Non é posible. A investigación está baixo secreto de sumario. Ele é un dos sospeitosos. Se cadra Paulo non é o único que ten un contacto na policía. Que fago? Deixa que fale el primeiro. Sí? Boas tardes, dona Amelia. Sei que xa saíron as probas de identificación do morto. Non teño nada que dicirlle que vostede non saiba. Pois eu creo que sí debería ter algo que dicirme. Por exemplo? Pois, por exemplo, pídolle desculpas por acusalo injustamente. Xa o informaron dos resultados. En fin, todo se acaba sabendo. Está ben. Se o que quere é unha desculpa oficial do Nordés, terá unha retractación na primeira páxina da edición de mañá. Que tal se me fan unha boa entrevista a 2 páxinas, con foto? Non teño inconveniente ningún. Ben, pois entón envíeme a mañá, sobre as 5 da tarde, o xornalista ese de investigación tan expelido que teñen. Que pase por aquí, pola miña casa. O fotógrafo que pase antes polo meu despacho. Ali estarán. Ben, e outra cousa, dona Amelia. Estoulle moi agradecido polo que me acaba de contar. Chamei á policía e á fiscalía e non me quixeron dicir nada acerca da investigación. Boas tardes. Ai, é can bello. Non sabía nada do resultado das probas e acabou conseguindo que yo dixese eu. Seguramente xo sabía, pero preferiu amolarte para deixarte quedar como unha parva. Pois logo aínda é máis raposeiro do que eu pensaba. Non, en absoluto. O único que queremos é o mellor para os nosos denunciantes. Sí, por suposto. Non hai ningún problema en devolver os cartos. Claro que non. Quede tranquilo. Adeus. Urbano Puga cree que eu lle faga entrevista. Textualmente. Non nos podemos negar. Entendo que fai para humillarte. Porque fuches ti quen asinou a reportaxe sobre o morto. Para humillarme? Penso que é o mellor que podía pasar. Estou seguro de que lle podo sacar algo. Non, Paulo. Quere contar a súa versión. Vas transcribir literalmente o que nos queira decir. Horacio, é a última oportunidade que temos de collelo. Horacio, cando Paulo este a soas con Urbano, vai facer o que queira. Entón, será mellor que preparemos as preguntas entre todos, non? Está chapada. Aquí non hai ninguén. Que fas? Non veñemos ata aquí para volver sen nada. Alicia, a ver, non tes curiosidade por saber como é un puticlub? Pois é como imaginaba. Vaya garito. Así que aquí, onde esteiro, pasas momentos de ocio. Vamos arriba a ver os cuartos. ¿Qué carajo anda? Tranquilo. Podemos explicalo.
así é que ninguén debería perder. Magistral, manda o arquivo de fotos. Vale. Ala, xa está. Rematado o chollo por hoxe. Pois vai pedir outras dúas para celebrarlo, veña. Temos que coller o coche para volver. Volver a onde? Como que a onde? A Vigo. Non vamos quedar aquí a dormir. Iso delo ti. Alfonso, son Lois do Nordés. Escoita, ti poderías conseguir unha habitación dobre para a noite? Como que imposible? Veña, tío, é o mínimo que podedes facer se credes que vos saquemos unha reportaxe guapa. Mima, que nivel. O cuarto poder, Sabela. Xornalista do Nordés. Ti crees que esa maneira de entrar nunha propiedade privada? Tedes sorte que non vos fendese a cabeza as dúas. E ti, vai to monte, a tirarlle fotos aos paxaros. Que non tes permiso para sacar fotos no bar. Ale, espérame fora. A ver, que queres saber? Gracias. Que foi o que pasou onte? Pasou que veu a Garda Civil a facer un control rutinario. E o teu compañeiro de deportes armou unha boa. E pola súa culpa pecharon o local, a saber atacando. E eu teño fillos que manter, sabes? No informe da policía pon que aquí traballan inmigrantes en papéis. E iso é problema delas. O bar está aberto ao público e arriba teño cuartos para alugar. A mí tanto me ten o que pase dentro, mentres pagan o cuarto. Ímonos deixar de lerias. Eu non son un chulo de putas, vale? Ainda que non o creas, son un empresario que gaña a vida honradamente. Pensa que a prostitución é un traballo decente? Sempre vai haber xente disposta a pagar por deitarse con alguén. E xente disposta a cobrar por facelo. O único que se pode facer é regulalo por lei, como calquera actividade laboral. Non é hipócrita dicir que a explotación sexual das persoas é un traballo como calquera outro. Poche dicir o que é hipócrita. Hipócrita é ese político que entra pola porta, posto de farlopa tas cellas, despois de soltar un mitin contra a explotación da muller. Hipócrita é o teu compañeiro de traballo, que non se avergonza de ir de putas, pero sí de que os seus compañeiros o saiban. E hipócrita és ti, que entras na miña casa sen pedir permiso, porque pensas que a xente como a nós non temos dereito a un mínimo de respeto, só porque nos dedicamos ao que nos dedicamos. Alex, faltanos media hora para o peche. Eva, estou bloqueada. Teño moitas dúbidas, non sei como enfocalo. Vale, pois deixa a reportaxe. Escribe 2 columnas a partir do informe da policía. De acordo. Non temos a reportaxe de Alex. Pois temos que encher con algo. Non sei, o Festival de Cans. Sabela mandou unha páxina e varias fotos. Escollemos estas dúas. Vale, pois hai que dicirlle que refaga o texto 2 páxinas. Sabela non está. Mandaron un material por correo electrónico. Vou chamar a Lois. Lois, son Eva. Está Isabela contigo? Sí, aquí ao lado. Vale, pois dille que precisamos que refaga o texto 2 páxinas. Como? Que lle digas a Sabela que precisamos que refaga o texto que enviou a 2 páxinas. Eva, sinceramente non creo que Sabela este en condición de escribir nada esta noite, Están borrachos como a cubas. E agora con que enchemos? Hermida. Sí. Que extensión ten iso que escribiche sobre a deflación? Espera que comprobo. Tanto ten. Dá para 2 páxinas. Supoño que sí. Pois revísao e manda a maquetación. Entra na edición de mañá. Non o queres ler antes? Confío plenamente en ti. Pois teño unha idea moi boa para a ilustración.
Un billete solitario que non dá cambiado de mano. Bárbaro. Fala co ilustrador, tes vía libre. Un problema menos. Sí? Esteiro, a tua muller pasou por recepción cos nenos. Baixo agora mesmo. Lola está abaixo. Sorte. E Lola? Non está. Pero non dixeches que estaba en recepción. Non me dixeches de matar. Dixenche que pasara por aquí, pero que non quería falar contigo. É logo que veu. Mamá, tereiche isto. É normal que Lola reaccione así. Se cadra co tempo. De agora onde vou ir eu? Podes vir ao meu hotel. Se falo co xerente, faiche prezo. Non está a miña economía para andar pagando hotéis. Pero si para andar fundindo os cartos polos putiferios. Tampouco hai que facer leña da árbore caída, Ali. Caída ten máis que dicir. Teño un cuarto libre. Podes quedar na miña casa uns días, se queres. Gracias, Horacio. Pois veña, imos. Que aquí corres perigo. Xa sei que cando marchides falar de min, pero tanto me ten. Porque tal como estou neste momento, nada me importa. Pasacheste, Alex. Non me dá pena ninguna. Alex, que pasou coa reportaxe da prostitución? Pois que fun falar co dono do puticlub. Díxome algo que fixo que me cuestionase o que antes tiña claro. Que o que agora non estás claro? Mellor falámoslo mañá. Chao. Chao. Pois nada. Por fin quedamos os dous sós. Como ti querías. E ti de onde sacas que eu quería quedar soa contigo? En algún momento me terías que botar na cara que estaba equivocado con Morto de Urbano. Polo menos xa non te refires a él como ao cadáver de Caride. Non, xa non se lle pode chamar así. A ver, empeza con reproches. Ui, non. Un momentiño. Carlos, 2 copas aquí, que teño moito que botar na cara. Ai, mi maliña, como me dá voltas a cabeza. Non diga conta dos cubatas que lle metiban. Un momento. E mañana nos vai caer unha bulla. É das boas. Pero iso tamén forma parte do oficio. Claro. Ai, mamá. Será pola borracheira, pero neste momento non me pareces friki descerebrada. Nin ti a mí un baboso. Espera. Que? Ti estás segura disto? Non. Pero ti tampouco. Non está todo claro. Un momentiño. Espera un momentiño, Volvo agora mesmo. Dixenche que podía pasar. Ese é todo o reproche. É que non teño nada que reprochar. Todos estivemos de acordo en sacar aquela foto do morto na portada. Ademais, recibimos ordes de arriba, mandou unha editora. Mandou, sí. Pasa algo? Podoche facer unha pregunta persoal? Sobre? Pois é que
con todo isto de Esteiro, pensaba eu se ti algunha vez... Se eu algunha vez? Pois iso, que se algunha vez fuches de... Sexo por cartos. Sí. Queres que che sexa sincero? Por favor. Pois, tendo en conta todos os anos que pasei só polo mundo, que queres que che diga? Proposicións non me faltaron. Pero non, nunca aceptei. Non. Nunca lle cobrei a ninguén por deitarse comigo. Esas cousas faguas de balde. Pero sempre pode haber unha primeira vez. Cantos cartos levas en riba? Ata mañá, payaso. Boas noites. Chao. Que tal, Wilson? Mais ou menos. Tes mala cara. Pois cando acabe o día, ainda vou ter o pior. Xa estou aquí. E que vos pareceu? Digo o meu artigo sobre a deflación. Eu aínda non tiven tempo, Hermida. Si, eu vou non ler agora, Oseiro. Tedes que lelo, que vos vai resultar moi ameno. Recibín varias felicitacións. Seguro que merecidísimas. E a ilustración do billete solitario gustou moito. Eu tamén o vou ler en canto poida. Local, ese asunto pendente da prostitución. Sinto de onte. Pero é que teño que falar con algunha prostituta antes de escribir nada sobre a prostitución. Estou intentando localizar algunha das que estaban na redada. Ten que estar para hoxe, Alex. É o teléfono dunha das rapazas que traballa no club. Chámase Yamile, é a miña amiga. Gracias, Esteiro. Paulo. Ás 5 na casa de Puga. Tranquilo. Teño gravata. Facede un oco ao longo da mañá para seleccionar as preguntas. Vale. Que sabemos dos nosos enviados especiais ao Festival de Cannes? Pois que ainda non chegaron. Localizada a Lois o antes posible. Ten que ir facerlle unhas fotos ao Urbano. Hostia! Que fastidio. Como que fago aquí? Ai, que carallo. Foden a bolseira. Como? Animal. Si que non sabes beber. Perde la cabeza como un tolo. Queres deixar de velar e coller o puto móvil que me está reventando os tímpanos. Era Eva. Hostia, ás 11. Como que 11? Ás 11. Que son as 11? Ai. Yamile. Sí, hola. Son Alex. Hola. Agradezoche moito que acedes esa que te entrevistemos. Todavía no he dicho que sí. Primero tengo que saber qué saco yo de todo esto. ¿De entrevista? Sí. ¿Me van a pagar algo, no? No.
Pero o que conte servirá para que a xente entenda a túa situación e outras mulleres. Sí, a outra con ese cuento. Mira, chameite porque Esteiro me debo o teu teléfono, dixo que sodes amigos. Esteiro no es mi amigo. Él es solo un cliente. No es mala gente, pero te aseguro que si me ve por ahí ni me mira. Non estou autorizado a ofrecerche cartos, Yamile. Así que tú, una periodista, me pides a mí, una inmigrante sin papeles y prostituta, que te dé algo a cambio de nada. Puedo convidarte un café. Chica, ¿y eso que dicen que las putas somos unas aprovechadas? Señorita, un café, por favor. Os dous, ao meu despacho. Que pasou onte? Pois... Como te explico? Que nos emborrachamos. E hoxe? Xa podes imaginar. Onte borrachos. A culpa foi miña, é que me esquecín de encender o despertador. Non fai falta que me fales mirando á fronte, como se estiveses na mili. Fazme sentir como a un sarxento pasando revista. Que non volva a pasar. Lois, tes que ir ao despacho de Urbano facerme unhas fotos. O despacho de Urbano? Sí, o despacho de Urbano. Paulo valle facer unha entrevista hoxe pola tarde. Pero como iso? Que foi o que perdín? Se tanto queres saber, estiveses aquí a súa hora. Vale. Eu que fago, Horacio? Eu que sei. Retírate. Sí. Non improvisar. A mellor maneira de sacarlle algo sobre o narcotráfico é facendo que che fale de cando era neno e andaba co pai por aí co contrabando de tabaco. Ti crees? Sí, a ver se por aí lle sacamos algo. E con Caride mesmo. Que che fale da súa amizade, por aí entras nos negocios que tiveron xuntos. Pero ollo, que é un raposo do carallo. Tranquilos. Sei como sacarlle información, ¿vale? Vale. Es más o menos la historia de la mayoría. Soy pobre, no tengo estudios. En mi casa hacía falta la plata. Me dijeron para venir, acepté. ¿E sabías o que viña? Sí. Claro, lo que no sabía era que iba a estar tan vigilada y que la mitad de la plata se la iban a quedar ellos para la comida, para la casa, qué sé yo. Estuve 3 años así. Onte alguén me dixo que sempre vai haber xente disposta a pagar por deitarse con alguén e xente disposta a cobrar por facelo. Y es cierto. Lo único que tenemos, los que no tenemos nada, es nuestro cuerpo. Y siempre hay alguien dispuesto a pagar por él. Nadie que puede elegir, elige ser puta. Boas tardes. Home, o plumilla que se empeña en tocar más pelotas. Como estás? Non está mal como pseudónimo. Se algún día lee un artigo asinado polo Plumilla Toca Pelotas, xa sabe quen o escribiu. Mentres que o que contes non sexa mentira, podes firmar co nome que te saia dos collóns. Un café? Grazas.
Boas tardes, Wilson. Boas tardes. Isto é outra cousa. Como conseguiches convencer os anunciantes para que rebaixasen o ton groseiro? Pois contando mentiras, señora. Vaya, pois teño que admitir que mentes moi ben. Home, claro, son comercial. É moi malo, por certo. Moitos dos clientes retiraron os anuncios. E amanhã seguramente o fagan moitos máis. En fin, é normal. Se queremos manter unhas normas para este tipo de publicidade. Con este tipo de publicidade só hai unha norma. Ou se publica ou non se publica. Non se lle pode ofrecer a un cliente unha página para que publique os seus anuncios de servizos sexuais e ao mesmo tempo se exige que non pareça que venda sexo. Mire, se vai contra os seus principios publicar ese tipo de anuncios no seu jornal, pois non os publique e xa está. Pero necesitamos os cartos. Entón, dona Amelia, trague cos principios. Cartos ou principios. É que non se pone pescar troitas coas bracas enxoitas. Perdón da expresión. Ten unha casa espectacular. Moi decorada. Decoraron autos. Eu son un pailán e non entendo destas cousas. Pero trato de aprender. Non entendo por que pediu esta entrevista. E tampouco entendo por que quere que lla faga eu. Porque quero que agora o tipo que me difamou coma as súas palabras e fale ben de mí. E tamén porque xa vai sendo hora de me quitar de enriba esa fama de narcotraficante mafioso que me botastes. Xa sabe o que din. Cando o río soa. Se lle pregunto se tivo vostede algunha relación co tráfico de drogas, contarame a verdade. Por suposto. Sí, tive en relación co mundo da droga, pero xa hai tanto tempo que nin me acordo. Podo publicalo? Podes publicar todo o que queda aquí grabado. E se eu che fago a mesma pregunta, ti vasme responder coa mesma sinceridade. Non creo que os lectores lles interese moito se eu teño ou non teño relación co tráfico de drogas. Pero a mí sí. Pois asegurolle que ningunha. A ver, vasme dicir que nunca mercaches algo de hachís para facer uns canutos cuns colegas. Ou nunca mercaches un gramiño de coca para ir a unha festa. Non sei onde quere chegar. Que para ti é moi doado facer preguntas comprometedoras e a min responderche sen comprometerme. Pero por aí non imos a ningún sitio. Se non lle importa, podemos seguir probando. Veña. Matou vostede a Santiago Caride. Santiago Caride está morto. Se estás tan seguro, deberías falar coa policía e tamén coa súa muller, que a pobre está desesperada desde que non sabe nada do marido. Quen é o morto que atoparon nos seus terreos? Hai unha investigación policial aberta e xa teño ganas de que remate dunha vez, aínda que na máis sexa para que lle dean o morto un enterro digno. Seguinte. Ten vostede algo que ver co branqueo de cartos do narcotráfico? E quen non? Que sabes ti de onde proceden os cartos que che dan cando vas comprar algo ou cando vas a un caixeiro? Seguramente, sen darnos conta, todos estamos metidos no branqueo de diñeiro. Seguinte. Mira para él, parece un catedrático. Alucinei cas oficinas que ten. Está forrado, tío. Eva, escóllete unha, a min valme calquera. Me vou as Lois. Eu que sei. Hola. Hola. Oiche, Isabela, preferiría que non lle contases a ninguén o que pasou onte. Pois ben que non pasou, non? Porque cando me metí na cama xa estaba roncando. Ah, pois que alivio. Serás fillo de puta. Fillo de puta, eu. Pero se non che fixe nada. Pois por iso mesmo. Porque o que máis se pode mullar a unha muller é que lle pidan perdón por deitarse con ela. Pero que lle pidan sen facelo. Iso xa é o último. Eva, marcho para casa que teño náuseas, vale? Vale. Pois que mellores, Alex, podes vir un momento, por favor? Sí.
Dime. Senta, por favor. Lín a túa reportaxe sobre a prostitución. Enhoraboa. Gustoume moito. A min tamén. É sentida e moi acertada. Moitas gracias. Por iso, para min, é moi desagradable dicirche que non a podemos publicar. Por qué? Porque sería unha hipocrisía publicar unha reportaxe que denuncia a explotación sexual das mulleres nun medio que obtén beneficios do negocio da prostitución. Sinto moito. Non sei se o entendería. E ti, sí? Sí. Os principios son o de menos. A coherencia é todo. Mais alá de gustos e de presuizos, todo o mundo parece estar de acordo en que unha relación sexual satisfactoria é aquela na que a atracción, o desexo e os sentimentos son mutuos. A prostitución non ofrece relacións sexuais, ofrece simulacros de relacións. E sobre isto non habería nada que obxetar se non fose porque os homes e as mulleres que gañan a vida ofrecendo o seu corpo fano porque non teñen outra cousa que ofrecer. Son 12.000 mulleres só en Galicia. 12.000 mulleres que cargan co estigma de seren putas. Algúnas literalmente obrigadas a vivir nun réxime de semiscravitude. Outras que non tiveron a opción de elixir un futuro mellor. A explotación do seu corpo xera un negocio de 50 millóns de euros diarios só no Estado español. E a maior parte deses cartos van para os proxenetas, para redes de prostitución e para os donos dos clubs. E tamén para editores, distribuidores, vendedores, televisións e prensa escrita que, facendo uso da dobre moral, lucrase sen ningún rubor cun negocio que critican e rexeitan. É o que eufemísticamente lle chaman o oficio máis antigo do mundo, disfrazando así a víctimas da marxinación, da humillación e da pobreza en profesionais alegres e lixeiras de moral. É a hipocrisía que todos e todas alimentamos. Pero como di unha persoa a que aprecio e respeto, sempre vai haber pobres e ricos. Sempre vai haber xente desesperada que se venda por nada e xente disposta a aproveitarse do máis débil. Teño que recoñecer que esta é a entrevista máis extraña que fixen. E seguramente a máis estúpida porque non serve para nada. Cada vez fan máis pequenos estes maquinillos. Onde se apaga? Está apagado, non? Como decides vos cando tedes unha noticia que non é para publicar? Off the record. Off the record. Ben, pois vouche dicir algo off the record. Como sigas metendo os fociños onde ninguén te chama, vouche partir as pernas. Entendiches? Ben, pois foi un placer falar contigo, pero, como comprenderás, teño moitas cousas que facer. Así que se me desculpas. Xa sabes onde está a saída, non? Boas tardes. A miña familia leva 150 anos facendo viño neste pazo. Non, isto non mo van quitar. Xa lle tiña sitio este domingo. Sei nueva. E sinto. Ven de arriba. Merda. Eu non empecé este xogo. Empezáchelo ti, estamos. E polo visto gustache xogar duro. Pois non te preocupes que aquí imos xogar duro todos. Emborrachaste co bolseiro e te des unha historia que des dormido. Cale o drama. Pero mira que eso de ser tú serás, carai. O drama é que non sei que decir. Non teño nin maldita idea de como entrar. Non sei. Hola, Alex, que tal? Arturiño, vouche dar un consello. Os tipos con complexo, pusilánimes, ese media hostia como a ti, viven moito máis tempo se son cobardes. Quedouche claro? Digo, cunha pena, porque Arturito é gay. Como que é gay?
Gay. Gay, sí. Homes os que lle gustan os homes. Existen, Hermida. Vanse a Faro. Sí, Amelia. A túa idea pareceulle tan boa que decidiron facela ben. E de ter un xornal amigo, elixen o que máis vende. Sí, pois iso que... Porque non me levas a túa casa e non sei, pois... Nos metemos na cama, por exemplo. Mateo parou a gravadora mirándome pros ollos dixo vouche partir as pernas. Como te vai ameazar Urbano Pugasi, home? É un tipo rico. Os ricos non andan por aí rompendo pernas. Ai, os ricos de antes tiñan máis estilo. Fala agora!